E por último, cumplimos de xeito definitivo o compromiso de impulso democrático comprometido no Parlamento de Galicia. Oxe, facémolo coa aprobación, despois de todos os procesos de información pública e trámites preceptivos, aprobamos o proxecto de lei de transparencia e bo goberno. Vamos a, a, a de seguido a dar os puntos máis importantes a través do vicepresidente e podemos concretar en tres objetivos e unha realidade. Primeiro objetivo, máis información disponible para todos os cidadáns. Segundo, máis control público das contas públicas e máis control do régimen de incompatibilidades dos cargos da Xunta de Galicia. E, por último, completa regulación sobre traspaso de poderes entre os gobernos despois das eleccións e completa regulación do que pode facer un goberno despois de o período electoral, é dicir, despois de celebradas as eleccións, é dicir, o goberno en funcións. Por lo tanto, tres objetivos e unha realidad, e a realidade é situar a Galicia, desde o punto de vista legal, a cabeza das administracións públicas máis transparentes do Estado.